Boiro acollerá este sábado unha nova edición da promoción do ciclismo, unha cita xa consolidada que reunirá a máis de 250 mozos e mozas de toda Galicia e do ámbito nacional. O Concello de Boiro colabora co Club Ciclista Barbanza na organización da 38ª promoción do ciclismo de Boiro Gran Premio Ricardo Ribeiro, que se celebra este sábado 25 de abril. Estamos aquí presentando a 38 edición, 38 anos, nada máis nada menos, desta proba de escolas, de categorías cadetes e femenino, donde vamos a ter unha participación de máis de 250 nenos e nenas, é unha participación moi alta para ter en conta neste tipo de probas. A proba contará con 3 percorridos adaptados ás distintas categorías, alevín, infantil e cadete. Esta última será a máis exixente, cun trazado de 51 km polos concellos de Boiro e Rianxo e con varios portos de montaña. Unha carreira en ruta de 50 km, donde salirán en dirección a Cespón, pasarán por Bodión, Taragoña, en Rianxo, donde terán a primeira meta volante, subirán o Alto Palleiro, onde será o primeiro premio de montaña, logo o segundo premio de montaña será no Alto de Bexo, e na reta do Araño terán a segunda meta volante. E virán de volta cara a Boiro, subindo Espiñeira, pasarán por Goiáns, Escarabote, Praia Xardín, e entrarán a meta pola Avenida da Constitución. A competición reunirá participantes de clubs de toda Galicia e tamén de ámbito nacional, e será ademais puntuable para a Copa Galicia do Porvir 2026. Dende a Federación Galega de Ciclismo destacan o papel desta proba na formación de novas xeracións de deportistas. Dende a Federación Galega de Ciclismo que queremos poñer en valor o vou facer 38 anos desta proba e sobre todo de deporte de escolas, de deporte de formación, porque fai pouco pasaba o Gran Camiño, fai pouco vamos a ter tamén probas da Volta Ciclista a España Femenina, que vai salir o 3 de maio de Marín, vai dar comenzo con 4 etapas en Galicia, pero para que haya nenos e nenas que directamente podan chegar a esas grandes probas, Volta a España, Volta Ciclistas, como Gran Camiño, ten que haber escolas, ten que haber xente que forme a estes deportistas e sobre todo xente que forme persoas. Dende o Concello animan a veciñanza a chegarse e disfrutar dunha xornada deportiva xa referente no municipio. Animar a veciñanza, non solamente de Boiro, sino dos arredores para que se acerquen a Boiro o vindeiro sábado. Vai ser un evento deportivo moi atractivo, onde van participar distintas categorías, tanto masculina como femenina, nenos e nenas. Esperemos que todo transcurra baixo a seguridade. Un evento que volve poñer a Boiro no mapa do ciclismo base e que aposta polo deporte entre a mocidade.